Aquela mañá eu non puiden asistir ao seu velorio. Indo no tren camiño de Monforte de Lemos, no medio da brétema da mañanciña, agromou de socate este poema. Pouco despois, souben dunha experiencia ben reveladora que endexamais contei públicamente. Unha das amigas máis íntimas de Luisa asegurou que o corpo mental da poeta se lle apareceu aos poucos de finar físicamente esta, e preguntoulle: «Fulanita, non quero dicir o seu nome, estou morta?» A amiga, que aseverou non estar nin adurmiñada nin aloulada naquil momento, sino plenamente consciente, respondeulle a verdade: «Sí, Luisa, morriches». E nise intre, o espectro de Luisa esvaeceuse tal e como se manifestara. Dado que esa posible aparición ou visión se corresponde cas ensinanzas que dan os libros e os lamas budistas sobre os distintos bardos e os procesos do pasamento, eu creo que como tal aconteceu, e que o feito de que a nosa compañeira se decatase tan pronto de que morrera e xa que logo de que estaba no bardo do devir é un sinal de que nesa existencia súa avanzou dabondo no camiño da iluminación, e estou certo de que tivo un bo renacemento. Vai frío na túa morte bruído, unha man chea de bruído, e mesmo o sol de hoxe se nos asemella ise avespeiro xeado por cuxos buracos soa o xieiro, zoa o buzarro, todo cheo de bruído. Dende que punto inconmensurable dis outro estado de ti, dis outro estadio de ti, procura la túa música? Dende onde nos chamas, nos fitas, nos buscas? Vai frío na túa morte, todo está frío alén e aquén da túa morte. Nós temos medo, nós non te temos, nós temos só dentro de nós esta valeira anguria.